As familias dos 21 mariñeiros falecidos no naufraxio do Villa de Pitanxo levaban meses reclamando este encontro que terá lugar en vindeiras datas. A delegación do Goberno en Galicia confirmoulles que se van poder reunir coas autoridades do Centro de Salvamento de Halifax do Canadá, que participou nas manobras de rescate nos días posteriores ao afundimento da embarcación. Polo de agora descoñécese cando será, pero as familias piden que se acorde unha data. Estamos temerosos de que nos avisen dun día para outro e que no podamos asistir porque pues todo el mundo tiene un trabajo que hay que avisar con previo aviso, pues para cambiar las horas, para cambiar los turnos o pedir el día. A voceira das familias tamén reivindica que se dote de contido a este encontro. Reclaman que se poida enviar previamente unha batería de preguntas ás autoridades canadenses para que poidan respondelas. Que enviasen una batería de preguntas las familias para traducirlas y remitirlas a las autoridades canadienses en tiempo y forma, para que así el día de la videoconferencia las autoridades canadienses contestasen a las preguntas ya todas seguidas. Explican que levan meses agardando por este encontro, polo que exixen ao Goberno central que aproveite esta oportunidade para facer as cousas ben. Creo que después de esperar 3 meses se debe hacer bien con una convocatoria y que se aproveche esta reunión, que no sea solo una videoconferencia, que se le dote de contenido, que es importante para las familias y hay que hacer las cosas bien. Por outra banda, nas últimas horas, as familias das vítimas tamén amosaron o seu rexeitamento a que o grupo Nores, armadora do buque, se persone como prexudicada na causa xudicial. O patrón do Villa de Pitanxo, por certo, terá que declarar na Audiencia Nacional en calidade de investigado o martes da semana que vén.